A Deputación da Coruña vén de abrir o prazo para presentar os proxectos a financiar polo Plan Único para 2021. Os fondos do Plan Provincial suporán neste exercicio un incremento do 37%, roldando os 64,5 millóns de euros, dos cales máis de 8 irán parar aos concellos da comarca do Barbanza. Unha parte, ao redor de 1,7 millóns, irá destinada a financiar o aumento do gasto social derivado da pandemia, mentres que os 6,6 restantes destinaránse a gasto corrente, obras e investimentos ou amortización de débeda. Os concellos dispoñen de total liberdade á hora de decidir o destino dos fondos en base ás súas necesidades. O reparto por municipios realízase tendo en conta criterios obxectivos como a poboación, superficie, número de parroquias ou esforzo fiscal de cada concello. Así, municipios como Ribeira recibirán máis de 1,5 millón de euros, mentres que as axudas en concellos máis pequenos, como por exemplo a Pobra, non chegarán ao medio millón de euros. Os concellos dispoñen de prazo ata o 5 de febreiro para formular as súas solicitudes, que deberán ser posteriormente aprobadas pola Administración provincial.